Onte no avance que facíamos, pois máis ou menos explicábamos a razón desta xuntanza e desta asignatura. Isto xurde, como saben xa, dunha proposta que saiu do Concello de Ames e que se foron unindo outros concellos, Concello de Padrón, Concello de Dodro e os concellos do Barbanza, porque ademais o que nos une neste manifesto e neste documento que asinamos é a peaxe de Padrón. Nós o que pedimos son dúas cousas fundamentalmente. A primeira, que se nos tiñan en conta os concellos a hora de falar da liberalización ou da gratuidade da AP9. Normalmente os concellos somos sempre se di, todo o mundo recoñece que somos a administración máis próxima, é a primeira porta sempre a que veñen tocar os veciños e as veciñas, pero para tomar decisións importantes normalmente somos sempre os últimos en ser atendidos e escoitados. Pensamos que os concellos temos que ter participación, temos que ter voz e temos que ter capacidade de decisión tamén na liberalización da AP9. Fai tempo que no Parlamento de Galicia, por dúas ocasións, creo que se foi a defender ao Congreso dos Diputados a transferencia da AP9 a Galicia, ca cal estamos de acordo, todos e todas, que se faga a transferencia, pero tamén queremos, por un lado, que non sea só a transferencia, que haxa un compromiso de que a autovía, de que a autopista, a autoestrada, a AP9 sexa gratuita, que ata agora tampouco ninguén manifestou por parte da Xunta de Galicia que se algún día se procedía esa transferencia fose gratuita. Debe de haber un compromiso, pero debe tamén, nós queremos estar sentados, non decimos xa todos os concellos, pero polo menos unha representación dos concellos galegos, donde estamos afectados pola AP9, tamén queremos opinar e queremos participar nesa transferencia e nesa liberalización. Iso, por un lado, é o que pedimos, que o Ministerio nos dé voz e voto nesas posibles decisións que se hai que tomar. E, por outro lado, o que pedimos é que esa liberalización, se pode ser de golpe, que se faga de golpe todo, é o que pedimos, pero, senón tamén, lóxicamente, o que pedimos os alcaldes que estamos aquí representados é que se empece polo tramo de Padrón, da liberalización da peaxe de Padrón a Santiago. As razóns son obvias. A comarca do Barbanza é tamén unha peza fundamental da comunicación coa capital de Galicia e a maioría dos coiches que pasan por Padrón, que pasan por Dodro e despois que pasan por Milladoiro, polo Concello de Ames, son vehículos que se estuvera liberalizada a peaxe, seguramente non cruzarían as nosos núcleos urbanos, non cruzarían as nosas estradas. Nós agora mesmo temos a situación que todo o mundo coñece de humanización, de obras de humanización do Milladoiro, que fai que, e os datos que temos é que só un tercio de vehículos que pasan por Milladoiro son do Milladoiro. O resto son vehículos que veñen todos de fora, de outros concellos, ou que fan a viaxe da zona do Barbanza a cara a Santiago, ou de Santiago cara a zona de Padrón, Barbanza. Co cal, ademais, dentro da política de humanizacións que se está acometendo e que, ademais, se recomenda por parte do Goberno Central e por parte de Europa, que mellor para favorecer esas humanizacións que as autoestradas, ou neste caso a AP9, pois sexa libre. É certo que existen bonificacións, tal como nos dixemos xa, e tamén hai que recoñecer que existen agora mesmo bonificacións por parte do Goberno, pero nós o que pedimos é a liberalización, gratuidade total, é o que pedimos nós, e todos os concellos estamos de acordo seguramente nesto. Podemos facer matizacións políticas en función de cada grupo representado ou de cada alcalde ou alcaldesa, pero todos estamos de acordo de que ten que liberalizarse a autoestrada, porque levamos moitos anos xa pagando os gastos derivados da súa construción inicial e dos gastos que houbo posteriormente. Por a miña parte, nada máis. O resto dos alcaldes. Ben, bons días a todos e a todas. Verdadeiramente pouco máis hai que resaltar, non, do que xa dixo o alcalde de Ames, simplemente reforzar aqueles aspectos que, bueno, no seu momento, efectivamente, nos levaron a sumarnos a este primeiro paso que dende Ames
Padrón e do Drussedeu en relación á constitución desa mesa de traballo e en relación a solicitar esa liberalización gradual empezando polo tramo Padrón-Santiago. A primeira das razóns é que compartimos efectivamente que temos que estar presentes os consellos tamén na toma de decisións como estas, que normalmente vemos que se abordan en outras esferas e que os últimos consultados somos as administracións locais, a pesar de sufrir tamén as consecuencias da liberalización ou non da autovía e toda a infraestructura ben pase a autoestrada polos nosos municipios ou non, como é o caso do Barbanza, porque efectivamente, polo Barbanza non pasa, pero esta situación causanos unha serie de perxuízos aos cidadáns do Barbanza e tamén ás empresas do Barbanza, que entendemos que, no caso de que se revertera, melloraría moito a nosa posición estratégica, non? A día de hoxe contamos no Barbanza cunha infraestructura que vertebra o noso territorio, que é a G11, que une, ademais, dos distintos municipios, os distintos polígonos industriais de cada un dos nosos concellos. A día de hoxe atopámonos que a xente que se desplaza do Barbanza cara a fora emprega esta infraestructura, pero chega a Padrón e tristemente moita dos usuarios teñen que, a partir de aí, empregar outro tipo de alternativas, nomeadamente a Estrada Nacional, que efectivamente causa unha serie de problemas no resto dos municipios e, ademais, tamén pode ter unha serie de eivas para os usuarios dende o punto de vista da seguridade, porque tamén ao longo desa estrada, por distintas cuestións, deterioro, puntos negros, etc., tamén pode supoñer un perxuízo para os usuarios ou un risco, non? E no caso das empresas, distintas empresas dos nosos municipios, cando chegan a Padrón, efectivamente, por motivos efectivamente económicos, teñen ou prescindir de usar a autoestrada ou usala, a partir de aí estamos falando tamén dun perxuízo e dun agravio comparativo dando o punto de vista da competitividade con empresas de outros territorios, non? Entón, nos entendemos que dando este paso, además de mellorar o servicio de cara aos veciños, melloraría a competitividade das nosas empresas e articularía a nosa AG11 coa AP9 incorporando prácticamente ou sin prácticamente todo o territorio do Barbanza ao eixo atlántico e establecendo unha serie de conexións que a día de hoxe son máis gravosas ou máis dificultosas para moita xente e ademais xa non só coa AP9 senón tamén con outros puntos estratégicos como pode ser a intermodal, aeroporto, etc. Non? Entón, entendemos que este paso era necesario, por eso quixemos sumarnos, esperamos que este posicionamento común que facemos sexa escoitado, se abra esa mesa de traballo entre o Ministerio e os distintos consellos, efectivamente, representados a través da fórmula que se atope máis oportuna e a partir de aí que se vayan dando os pasos. Se conseguimos que eses pasos sean moi grandes e ademais rápidos e conseguimos que a autoestrada estea liberalizada nun período breve de tempo, será unha boa noticia para todo o país. Se conseguimos que se constituya esta mesa de traballo e que paulatinamente se vayan liberalizando aqueles tramos que son estratégicos para determinados territorios como pode ser o noso ou como antes se fixo xa con outros, eu creo que tamén vai ser unha boa noticia, non? Entón, agradecidos tamén aos consellos que en primeiro momento tomaron a iniciativa para estar abertos a escoitar a nosa solicitude e as nosas propostas nese sentido e esperamos que efectivamente se vayan materializando nos retos que propoñemos, non? E que isto non é un grupo de concellos pechado. Isto que nós, ademais, o que pretendemos con isto, hoxe asinamos este documento estes alcaldes que estamos aquí, os representantes destes concellos, porque fomos os que desde o primeiro momento manifestamos ese interés e ese apoio á iniciativa que xurdiu inicialmente. Isto non é pechado para ningún concello, ao contrario, nós o que buscamos é que todos aqueles concellos que apoien a nosa proposta, que está clara, que é a creación dunha mesa, a liberalización da AP9 e a creación dunha mesa onde teñamos participación os concellos, todos aqueles que estén a favor poden sumarse a ela, sean da provincia da Coruña ou sean da provincia de Pontevedra, sean da zona de Betanzos, Coruña, ou sean de zona de Caldas, Vigo, Pontevedra, donde sexa, non? Porque, como dicía antes, eu creo que é importante a unión e que, ademais, creo, non neste tema que estamos aquí, pero creo que noutros moitos temas donde os concellos agora mismo estamos a ser
marxinados a hora de tomar decisións, ou se están tomando moitas veces decisións por nós que temos que asumir directamente os concellos, e polo tanto os veciños e as veciñas creo que temos ou creemos que deben de ternos máis en conta, deben de esperar a nosa opinión. Estamos un pouco cansados todos de que se tomen decisións en Madrid, e o digo eu, para que non quede ningunha sombra de dúbida que son do Partido Socialista e en Madrid goberna o Partido Socialista. Aquí tamén hai máis representantes do Partido Socialista, pero tamén somos de outros partidos, non todos somos do Partido Socialista, que tamén, cando se toman decisións en Madrid, se teñan en conta os concellos. E tamén, cando se toman decisións na Xunta de Galicia, se teñan en conta os concellos, porque ao final o estamos vendo agora con toda esta situación das competencias impropias que nos están dando a educación, lei de protección animal, bueno, infinidade delas, donde a noso que nos chega o paquete ao final que temos que asumir personal, gastos, bueno, ahora mismo pois ca propia lei da nova da Xustiza, onde agora os concellos tamén somos oficinas municipais de Xustiza, infinidade de decisións que se toman en Madrid e en Galicia, onde nós ao final somos os que temos que asumir, e a nós non nos fan ningunha quita, como lle fan ás comunidades autónomas. A nós nadie nos dá nada a maiores, nin nos quita nada do que temos que pagar. Co cal, bueno, ao final a unidade fai a forza neste tema concreto que tratamos hoxe aquí, que oxalá e seguro que vamos a ser máis concellos os que nos sumemos, os que se sumen a esta iniciativa. A pelota está entallado do Ministerio. Teñen sondeado de alguma maneira cal pode ser a posición do Ministro respecto desta petición? Non, a verdade é que non. Eu coincidín co Ministro no último congreso que tivemos en Sevilla, estuvemos falando, pero a verdade, nese tema concreto, bueno, pequei un pouco do meu e falamos do Milladoiro. Pero non temos sondeado nada. O sea, se alguén pensa que este é un movimento que está, ao mellor, xa pensando en algo, non. Pero non temos, eu tiño seguridade, porque ademais coñezo ao ministro, o ministro ademais todo o mundo sabe que ven do ámbito municipal, foi alcalde antes de ser ministro, e seguramente entenderá a postura que lle trasladamos desde os concellos galegos. E piden a liberalización empezando polo tramo Padrón-Santiago. É máis urxente ese tramo que liberalizar o tramo Pontevedra-Vigo? Non, nos pedimos a liberalización. Pedimos que se cree unha mesa onde podamos participar os concellos e se liberalice a AP9. E en caso de que haxa que facela por tramos, lóxicamente nos pedimos que se liberalice o noso tramo, polas razóns que explicamos. Julián o explicou perfectamente, problemas de seguridade, competitividade entre empresas, e nós o mismo. Ademais, o que decía antes, por Milladoiro, por Ames, pasan 30.000 vehículos diariamente, que se estuvera liberalizada seguramente non pasaría dese número. Alguna cousiña máis? Sí, yo quería preguntar, bueno, aquí un poquito para que digamos que vamos a iniciar como el tramo Padrón Santiago. Quería saber, bueno, si hubo algún contacto con los concellos que están, que Padrón Santiago, que non están aquí, refírame Santiago Oteo, que eles aprobaron nas súas corporacións diferentes acordos tamén teniendo a gratuidade de nove. E logo tamén quería saber se cal vai ser a maneira de sumar a máis concellos, se ides vos proactivamente poñernos en contacto con outros concellos ou se agardades que a partir de aquí sexamos concellos os que se poñan en contacto con vos. Nos, cando xurdiu a proposta que se fixo en Ames, algún medio de comunicación ou algúns medios de comunicación puxéronse en contacto cos concellos da comarca de Compostela afectados. Sei que Anxo no primeiro día foi o Concello de Padrón, foi o que dixo nós apoiamos isto. Sei que os outros concellos de entrada non tiñan moi claro se apoiar ou non. Entonces, nosa convocatoria que se fai hoxe aquí foi aos concellos que apoiaron. Despois os concellos do Barbanza manifestaron tamén públicamente o seu apoio e a min o trasladaron, co cal o que facemos é eses concellos que públicamente manifestaron o apoio. Encantados, desde logo, que o Concello de Santiago, que non me cabe ninguna dúbida que a alcaldesa, seguramente, o goberno municipal de Santiago coinciden con nós, co de Teo, que eu tiño falado coa alcaldesa, creo que non vamos na mesma liña, no sentido de que eles falan da transferencia, ela falaba da transferencia á Xunta,
o que digo, nós non estamos en contra da transferencia sempre cando haxa tamén a seguridade de que vai a ser gratuita. Eu dicía antes, creo que ainda non chegaras, de que por parte da Xunta de Galicia en ningún momento eu escoitei polo menos que se é a transferencia a AP9 vai a ser gratuita. Pola hora eu non escoitei que haxa un compromiso. Pero, bueno, encantados, como dicía, de que haxa moitos máis e, lóxicamente, nós se pedimos se hai que ir en tramos o tramo da peaxe de Padrón, home, non vamos a pedir o tramo de Betanzos, non? É lógico que pidamos nós, que pidamos ese primeiro. Que tempo vai haber dende que se remita eso ao Ministerio? Que tempo vai haber para que outros se podan incorporar? Álvaro, o que queiran. Quero dicir, isto é un documento aberto, é un documento que podemos facer, bueno, sumarse da maneira que queiran. Se vai remitir xa inmediatamente ao Ministerio? Sí, nós vamos remitir isto ao Ministerio, pero tamén o vamos remitir á FEGAN. Eu nunha das reunións da Executiva da FEGAN trasladei o que estábamos facendo, estes concellos que estamos hoxe aquí. Sei que por parte da alcaldesa de Betanzos, que tamén ali forma parte, tamén manifestou o seu interés na súa zona, pero eu creo que isto agora debemos dar tellar un movimento de alcaldes e alcaldesas, un movimento de concellos en definitiva, onde cada un nos posicionemos no que queremos. Isto é un paso, é o primeiro paso, pero non vai a ser o último, desde logo. Con este manifesto que nós vamos a mandarlle ao Ministerio, se lle poden ir mandando máis ou se lle van a ir mandando máis en función das adhesións que vai habendo. Sería moi positivo que se sumaran os alcaldes de Pontevedra e Vigo. Sería moi positivo que se sumasen todos os alcaldes e alcaldesas que están afectados pola AP9 ou que non están incluso afectados directamente, como é o caso do Barbanza, que foron os primeiros que deron o paso para adherirse a isto. Eu creo que isto non debemos de tomar isto como unha guerra entre concellos, sino todo o contrario. Todos nos informamos e vemos, Vigo, Pontevedra. Eu creo que non son momentos de que os concellos andemos en guerras. Xa bastantes guerras temos nos nosos concellos como para andar generando ou xerando outras despois. Eu creo que isto é algo que temos que traballar conxuntamente neste tema que estamos agora, pero noutros temas tamén a maiores. Mais?